O presidente da Deputación, Manuel Baltar, acompañado polo alcalde de Avión, Antonio Montero, visitou o Centro Integral de Servizos Sociais Albetus, onde supervisou o estado das obras do proxecto de reforma, ampliación e equipamento das instalacións financiado pola institución provincial. Veño para darlle a Noraboa ao alcalde de Avión, Antonio Montero, e o seu grupo de goberno, por facer realidade, por ter esa visión estratégica, fundamentalmente no ámbito do social, e contar cunha infraestructura como esta para que tanto ten colaborado a Deputación en función dos seus plantexamentos. Ter eh, unificado todo o que é os Servizos Sociais do Concello nun edificio, nunha infraestructura como esta, que sempre vai a máis, que mellora en instalacións, en infraestructuras, en equipamento, pois é sin dúbida unha gran noticia para as veciñas e veciños de avión, pero, sobre todo, o recoñecemento a unha labor dende o de goberno local que vai a ter sempre o apoio da Deputación Provincial. A reforma e ampliación do Centro Integral de Servizos permitirá incrementar ata 44 o número de prazas disponibles neste complexo, no que actualmente traballan unha trentena de persoas e que está xestionado pola Fundación Anduriña da que forma parte o Concello de Avión. Que eu creo que Es... Obras necesarias y de, de, de urgencia porque son, se trata de servicios sociales que va a atender a muchísimos de nuestros mayores y yo creo que pues es una cosa muy importante que nosotros desde el, desde el Consejo siempre hemos incentivado.